vai construir os seus cantares gallegos. Xa na etapa marcadamente padronesa, vivindo con súa nai, como dixen antes, unha fidalga arruinada, pero unha señorita, recibe a educación femenina refinada que lle proporciona a súa nai, aínda que con menos cartos que restos de nobreza. Durante a estadía en Santiago de Compostela, onde se socializa con xente de altura intelectual moi grande, recibe a mellor educación que unha muller de súa época pode recibir. Cultura xeral ampla, de formación artística multidisciplinar, que lle permitía compoñer versos, saber solfexo, tocar varios instrumentos, debuxar e representar, porque se converteu nunha prometedora actriz. Posiblemente nesta etapa santiaguesa, teñen tamén lugar os primeiros sentimentos amorosos e as primeiras decepcións non constaba que tivese tradición literaria. Aceptou a recomendación de Murguía de escribir no por aquela chamado dialecto que aprendera de nena. Partindo das cancións que lo ia cantar e seguindo unha tendencia da súa época, moi propia do romanticismo, de recuperar e valorar a arte que facía o povo, escribiu os poemas que acabarían nun libro, Cantares Gallegos, que lle dedica a Murguía, como deixamos dito, o 17 de maio de 1863, data naquel cumpría 30 anos. Este foi o primeiro gran libro escrito en lingua galega moderna, que non tiña nin gramática nin dicionario, por unha poeta de grande sensibilidade e facilidade para versificar. Vai precedido dun prólogo que, ademais do seu interesante contido, demostra que Rosalía era quen de utilizar o galego tamén para escribir en prosa, aínda que non o faga máis que no prólogo dos seus dous grandes libros. Bom, supoño que debedes saber, porque o teredes aprendido, a poesía é moito máis doada de escribir que a prosa, e, por lo tanto, todos os povos, todas as culturas, todas as linguas empezan facendo poesía antes de facer prosa. Rosalía escribiu en galego os seus versos en prosa en castelán porque era moito máis doado, pero ainda así escribe dous grandes prólogos en prosa que queren decir que ele era capaz de poder facer prosa moitos anos antes de que outros o fixese. Neste poemario, Cantares Gallegos, do que se celebrou o 150 aniversario da publicación, defendía a Galicia de todas as aldraxes e os insultos que lle viñan proferindo moitos escritores de fora, dos que consideramos grandes, como Góngora ou Quevedo, por citar algúns dos máis notorios e recalcitrantes antigalegos. Para eles Galicia era porca, Galicia era monoxo, Galicia era fea, Galicia era unha especie de pu de España. Rosalía ponlle coto a isto, por eso fai un libro no que Galicia é fermosísima. A partir da publicación de Cantares Gallegos, Rosalía convértese en mestra da nosa colectividade, da que está aquí e da que está emigrada en América. Os habitantes da Sociedade Natural de Fillos de Galicia en La Habana publican Follas Novas no ano 1980, xa que logo Follas Novas é un libro que foi publicado na Habana, non en Galicia. E agora, cando conviven nesta Rosalía de Castro, a alumna que seguirá aprendendo toda a súa vida e a profesora. Como os mellores mestres e mestras, é unha pedagoga que guía de algún xeito o noso país, un país de emigrantes, un país de necesitados e un país de desposuídos, casi como a ela. En primeiro lugar, Rosalía é mestra de lingua, tanto do nivel oral, sobre todo do nivel oral, como do nivel escrito. Cantos escritores, e non só de noso, aprenderon que aprendemos a escribir a lingua de Galicia lendo os seus libros. Cito, por exemplo, desde fora a Federico García Lorca, tal como demostra o léxico dos seus poemas galegos, e aprendido nos libros de Rosalía. Federico García Lorca adora a Rosalía, escribiu un poema cando tiña 16 anos, unha oda fermosísima, e logo escribiu outro poema que está nos Cantares Galegos, Canzón para Rosalía de Castro Morta. Federico García Lorca visitaba con frecuencia a casa de Rosalía, viña desde Granada, estivo a punto de participar nunha gran homenaxe que se quería pretender, só que Federico non quería que houvese políticos, non quería que estivesen políticos no medio. Tiña un gran olfato Federico. Rosalía escribe o galego tal como o é falar,
pero dalle a lingua unha grafía inicial a que traballarán xa os outros escritores, así que foi a primeira e mellor mestra de galego de todo un pouco, o noso. Pero tamén é mestra polos contidos da súa obra, que son contidos educativos, contidos de valores pedagóxicos para os lectores do mundo inteiro, para todas as linguas, para todas as épocas. E volve estar de moita actualidade porque as desgrazas que pasaba Galicia na segunda mitad do século XIX parecen volver a amenazarnos. Os ricos son a cada hora máis ricos e os pobres son a cada hora máis pobres, que xa pasaba naquela época. Os desafiuzamentos parécense a aquelas visitas que facían os alguaciles ás aldeas para desposuir os habitantes das súas casas por non poder pagar os trabucos e os préstamos. Escoita, os alguaciles andan correndo a aldea, mas como pagar? Como se un non pode ir a pagar a renda? Embargarános todo, que non teñen esas xentes conciencia nin ten alma. Quedaremos por portas, meus fillos, nas entrañas. Mala sorte vos mate antes de que aquí entredes, dos pobres os sentirvos, os corazóns calbaten tristemente. Esta é unha escena absolutamente presente nos desafiuzamentos de hoxe. E foi escrita hai 100 e moitos anos. Rosalía non é unha muller poetisa ao uso das súas mulleres contemporáneas que escribían por escribir. Ela é unha profesional da literatura. Nunha carta, se acaba de publicar a súa correspondencia, nunha carta dille a Pondal: son moi ambiciosa e poucas cousas da que fago me gustan. Ela é unha escritora profesional, non unha mulleriña aficionada a escribir versos. Rosalía é unha escritora que non escribe das pompas e as flores, como di no primeiro poema de Follas Novas, daquelas que cantan as pompas e as flores, todos din que teñen a tua muller. Pois eu que nas canto, virxe da paloma, ai, de que atei. Os libros rosalianos teñen unha enorme potencialidade educativa. Desde o seu coñecemento do medio físico e cultural de Galicia, que se concreta nun riquísimo vocabulario, en referencias geográficas, na descripción dos nosos costumes, nos valores humanos que se desprenden dos seus poemas máis solidarios, sobre todo coas mulleres, que son aquela na época nas grandes marxinadas da historia e cos pobres de todos os tempos que sofren toda clase de injusticias na man dos poderosos. As mulleres son na época de Rosalía as grandes marxinadas. Mulleres son as grandes marxinadas. Acabo de ver en el Correo Gallego unha foto de os empresarios, o príncipe, que hai unha manchea de homes, todos homens. Parece gentes musulmáns. Son os musulmáns os que teñen as mulleres atrasadas, pero a nos brillan o europeo. Se tedes ocasión de mirar esta foto, veredes o tratamento que merecen as mulleres nesta cultura. Na época de Rosalía ainda era peor. A palabra de Rosalía fundamenta a educación para a igualdade e a súa pluma comprometida propónnos non poucas reflexións arredor dun fenómeno que agora parecía inverso e cada vez é máis frecuente outra vez nas nosas aulas, a inmigración e o triste desarraigo que padecen os que noutras terras ten de buscar pan. Eu creo que aquí non teredes moitos emigrantes, moitos inmigrantes nas aulas, pero en moitos colexios de outras zonas de España e de Galicia, sobre todo de Madrid e Barcelona, máis da metade do alumnado dunha aula pode ser estranxeiro, pode ser inmigrante de pouca fortuna. Non obstante, Galicia, sabedelo ben, volve migrar e os seus versos servirán de forza para as persoas que se vexan obrigadas a deixar a patria, forzoso máis supremo sacrificio, que a miseria está negra en torno deles, e hai adiante está o abismo. Sabedes a sorte que corren os inmigrantes que chegan a Ceuta, en pateras, temos moi recente 15 mortes, sabedes das coitelas das vallas de Ceuta de Melilla. O mellor non sabedes que os españois, os galegos, que marchaban por aí adiante, non tiñan coitelas,
pero sí tiñan todos os problemas que teñen os emigrantes de hoxe para entrarnos neses países. Pasaban as súas cuarentenas, morrían nos barcos, non eran pateras, pero eran barcos que tardaban un mes en facer o percorrido, en ese mes podían pasar moitas cousas. Sabedes tamén que cando chegan os inmigrantes deixan familias, quedan por aló. Sabedes que os nosos emigrantes, porque de aquí marchaban e emigraban, os que chegan e inmigran, deixaban tamén familias. De aí que o libro número 5 do libro Follas Novas, que está composto por 5 libros, se titule As viudas dos vivos e as viudas dos mortos, porque había mulleres que non volvían saber do seu home e moitos fillos que non volvían saber do seu pai. Rosalía é unha poeta intemporal que non pasa de moda. Por desgraza da humanidade, os seus poemas máis cívicos, máis comprometidos, máis dilatadores, son poemas homologables aínda coas circunstancias polas que pasa o mundo máis empobrecido, que cada vez abre fendas máis profundas entre ricos e pobres. E as análisis e implicións que fai nos seus versos relativos á condición humana, á dor, á finitude, ás ansias de inmortalidade, a soidade radical que padece o noso espírito, son unha canteira de versos aplicables a mulleres e homes de todos os tempos, de todas as geografías, de todas as culturas. Unha vez tive un cravo cravado no corazón e eu non me acordo xa se era aquel cravo de ouro, de ferro ou de amor. Só eu sei que me fixo un mal tan fondo que tanto me atormentou que noite e día sin cesar choraba ca chorouba da nela na pasión. Señor, que todo podedes, pedille unha vez a Dios, daime valor para brincar nun golpe el cravo de tal condición. E deu o Dios e arranqueino, máis que empezara. Despois, xa non sentín máis tormentos, nin soupen que era melor. Soupen só que non sei que me faltaba, en donde o cravo faltou. E sei que tiven soidades daquela pena. Bon Dios, este barro mortal del gordo espírito que non entenderás, non. Eis a miña contribución nesta data que vivimos de celebrar a que se suman cada ano máis institucións, concellos, os centros de ensino, as asociacións culturais, a Asociación de Escritores en Lingua Galega. Foi desde a Fundación Rosalía de Castro que eu presidí desde o ano 2005 ao 2012, desde onde saíron as primeiras raiolas desta luz que buscan facer do 24 de febreiro o gran día rosaliano de Galicia. Afortunadamente, moito me alegro de ver que cada ano se celebran máis sitios e que Rosalía realmente sigue viva, xustamente celebrando o seu nacemento, non a súa morte. Eu vou vos pedir que leades a Rosalía guiados polo profesorado ou por iniciativa propia. Ensinaramos a apreciar o vosso, a valorar o idioma milenario que herdamos dos antergos, a coñecer mellor a riqueza cultural do vosso espazo, a ser solidarios cos que sofren, a mostrarvos sensibles perante as injustizas, a valorar as capacidades creativas e intelectuais das mulleres, a profundizar nos vosos pensamentos e a expresar, se cadra, ese resultado nun texto poético que vos permita coñecervos mellor e mellor transmitirles os vosos pensamentos e os vosos sentimentos a outras persoas. Non vos defraudarán. O seu sentido de humor é grande, moi grande. Ao lado dos poemas que mellor retratan o pesimismo humano, Rosalía utiliza o xenio do humor noso, que é o cerne do noso espírito. Sodes veciños dun dos grandes humoristas galegos, Castelao, pois Rosalía, na súa poesía, non ten menos humor moitas veces. Ela demostrarávos en que consiste a máis fina das ironías, aquela que invirte os papéis, a que di o contrario do que parece dicir. Por iso sei que moitos dos seus poemas vos arrancarán un sorriso e outros vos arrancarán unha carcallada. Decides que o matrimonio é santo e bueno, será yo.
mais non casou San Antonio por máis que o mesmo demonio tentou no facer o ensaio. Ceciplicios, cantos poder, penitencias a Dios dá, máis santo non houbo a meu ver que dos casados quixeron co pesada cruz cargar. Nin os santos padres todos de que tes tantos escritos e alabás de varios modos quixeron naquestes lodos meter os seus pés benditos do direito, do revés, matrimonio do galés. Eres tentación do inferno, mais casarei, pois no inverno non ter quen eu quen os pés. Non fagades caso da lenda de Rosalía Santa, non era santa, era unha muller soberbia, era unha muller ambiciosa, era unha muller contestataria e rebelde. Fixeron a santa para domala. Incluso conviña que fora fea, porque se era fea, era a mellor persoa. As mulleres guapas sempre foron un perigo. Non sei se era guapa, se era fea. O que sei é que, facendo a fea, facendo a tonta, facendo a parva, hai unha biografía dela, dúas biografías, cito. Unha delas di: e Rosalía se encuentra en Madrid sola e fea. Que como dato biográfico é fantástico. A outra di: Rosalía recibió una educación mediocre y fue una gran escritora. Este é o milagre. Fea, medio tonta, con pouca educación, e o milagre dunha escritora que sai así, de nada. Non era fea. Tiña unhas faccións moi fortes, hoxe sería unha muller moi guapa, pero fea ou guapa. Hai unha anécdota xa para terminar que me gusta contaros. Ese poeta del que ela posiblemente estivo namorada, Aurelio Aguirre, dedicoulle un soneto moi ben feito, un soneto moi bonito, a mi amiga doña RC. Ni siquiera lle puxo Rosalía Castro para disimular. En ese soneto, Aurelio Aguirre acaba lle chamando fea, dunha maneira bonita, porque os poetas podemos decir cousas moi horribles de maneira bonita. Entón dille Aurelio Aguirre, de quen era moi posiblemente estaba moi enamorada, dille: non é necesario que sexas guapa, para que vas ser guapa se és moi lista. É un soneto, eu considero un soneto cruel, porque a todas as mulleres máis ou menos les fai tanta gracia que lles chamen, senón que se non lles chamen guapa, que non lles chamen fea. Pois ben, Aurelio Aguirre tamén a trataba de fea. Ricardo Carballo Calero, na súa historia da literatura, tamén a trataba de fea. Os pintores decían que era fea, por eso non pintaba para non desmerecer, porque unha muller fea é mellor non pintara que ensinara. É todo mentira. Nin santa, posiblemente nin fea, porque as fotos que se coñecen dela non dicen que sea fea, nin calada, nin choroa, nin triste, unha muller complexísima. En Rosalía hai moitas poetas dentro, moitas escritoras dentro, moitas, ten moitas voces. Eu digo aquí 3 ou 4 poemas vistes que non teñen nada de parecido uns cos outros. Non fagades caso. Ela non fai máis que cantar a realidade que viviu ao seu arredor. E ela explica así este fenómeno do pesimismo que por veces a invade e tamén por veces nos invade. Di ela así, e con estas palabras acabo esta primeira parte, logo se queda tempo podemos facer un coloquio. Di ela así, isto que podíamos decir hoxe todos, posiblemente vos sodes novos, pero que podían decir os nosos familiares e moita xente que está vendo a vida con certo pesimismo. Ela di así: triste o cantar que cantamos, mais que facer se outro mellor non hai. Moitas gracias. ¿Algo relacionado? A enfermedad de Rosalía. Muy bien, veres, a mí esto pasaría este porque no podría decir. Rosalía Morena que nace delicada. Por eso vos dixemos ao principio que
que se chega aí para a inclusa non duraría ningún ano. Sabedes como tratábamos nenos, ainda hoxe, como tratamos nenos neses centros de acollida, non centros de acollida, casas incluso ou hospicio. Na época era horrible porque non había ni que comer. A nena morrería moi pequena. Era unha nena con moi pouca saúde. Pasa toda a vida con moi mala saúde. Repasando as cartas que vos digo, as cartas que se conservan, que son alguna máis das que se pensaban, porque o home de Rosalía, Manuel Murguía, queimou as cartas, ou fixo que lle deu a gana que as cartas dos dous. Comprenderedes que todos xa sodes persoas con sentido común, que entre un matrimonio, entre unha parella, que é lícito que unha persoa destrúa as cartas desde que morre a outra, non temos por que enterarnos dos seus problemas. Desde o punto de vista de aprender cousas, gustaríamos moito ter toda aquela correspondencia, pero Murguía rompeuna ou destruíuna. Pero algunhas quedaron, algunhas incluso quedaron con él, porque hai cartas que sempre se extravían. Hoxe no Consello da Cultura Galega está colgada a correspondencia dela, con que fala da enfermedade con él, con Murguía, pero sempre fala de enfermedade, ou de grandes catarros, ou ese mal que di ela, síntome enferma, síntome triste, estou na cama, levo varios días. É dicir, é unha muller enferma, de moi mala saúde. Cando morre aos 48 anos, unha muller que hoxe sería moi nova, temos que ter en conta que todas as cousas biográficas de Rosalía hai que valorar en contexto do século XIX. Unha muller no século XIX de 48 anos é bella, porque a esperanza de vida era 37. Ela xa pasaba 11 anos da media de vida. Por tanto, decimos que morreu nova, na súa época non era nova. Era unha muller xa con, digamos, para a súa época sería unha muller xa maior. Pero de todos os xeitos, desde o noso punto de vista, é nova, 48 anos. Morre dun cancro de matriz, pero, repito, a súa saúde foi sempre mala. Hai tamén unha lenda sobre a súa saúde, sobre a súa morte. A persoa que máis mitificou a Rosalía foi o seu home, Murguía, despois de morta. Rosalía e o seu home eran progresistas, non iban a misa, estaban nas letras encarnadas das parroquias polas que pasaban por moitas. A Rosalía foi negado o permiso para ser enterrada en Sagrado. Acabaron deixando enterrada en Sagrado, pero a Igrexa non quería. Logo resulta que foi santa. Por iso vos digo, hai un pouco que hai que desfacer toda esta mitoloxía. Cando lles importou fixeron a santa, pero a Igrexa non quería que se enterrara en Sagrado. Costou traballo que deixasen enterrar en Sagrado. Entón, aquelo, pola xente non sería moi ben visto, claro. Cando a xente anda en rebaño, non sería moi ben visto. Entón, Murguía, no ano 1906, reedita Nas orillas del Sar e fixo a santa. Empezou el por facer a santa, chama santa, e fixo unha especie de dramatización da súa morte, que morrera, que decía, que se cabezara, que xuntara. Da morte de Rosalía volveu a pensar que é todo un invento tamén, esa descripción tan tétrica, tan dramática da súa morte. A señora non estaba, Rosalía non estaba nin na casa, tiña os seus nenos ali. Entón, a enfermedade de Rosalía sí que é unha eiva que marca toda a vida.